La decisión que coñecimos onte, que estaba perfectamente trasladada a esta deputación e coa que concordamos absolutamente, é que tanto o goberno central como o goberno das xuntas, estratégicamente, decidimos aprazar a candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio Mundial da UNESCO para o ano seguinte, o 23, habida conta de que a pandemia entorpeceu todos estes procesos, paralizou prazos, alongou en demasía todas as cuestións de carácter procedimental, acumuláronse dúas anualidades de candidaturas, e, polo tanto, nós o que queremos é o éxito da mesma, e para asegurar ese éxito, pois, optouse por este aprazamento, unha decisión estratégica, e a Deputación completamente de acordo. Temos máis tempo para profundizar en algunhas cuestións, para completar, se houbera que completar algo, en definitiva, ganar tempo e ganar seguridade no recoñecemento final, que é o que todos desexamos.